O sábado fora a Raxada a buscar más obras, fixéramos as paces. Ainda nos quedan moitos vasos que mover. Lorena, que vas para 4? Oh. Veño que acelerar a línea de teléfono da miña muller. E logo que pasou, está descontenta? Parece. Amador Coro, este es el pirómano. Sí, es este. Hola, mai. Amador, tes lumeo. Pois eu estou xo ben contenta de que estés na casa. 1 millón de euros, na man. Vou xe dicir nada máis 3 cousas. Pa, ya, so. É vostede aquí na empresa que me xa? Que é o vicepresidente ou su director ou cuñado. Non só vivo no faro, tamén vivo para ele. Este último barco, non hai barcos en un velo. Hola. Se non avisamos a policía, imos ter un problema.